tarde a todos. Da inicio neste 11 de abril de 2024 o programa Vidas Paralelas, que da tradición de Plutarco herda a vontade de deixar memoria de dúas biografías significantes contempladas en modo dual, e que procura axudar a construir un acervo colectivo de individualidades galegas e portuguesas con afinidades electivas relevantes en modos diversos das diferentes artes, saberes e ciencias. As palabras de abertura caben hoxe ao profesor Hermenegildo Fernández, anfitrión desta sesión en nome da Facultade de Letras, como director da FLUR e tamén, se me permite, como historiador medievalista, atento ao territorio de Miño, nese período medieval aínda misterioso e sempre crucial para a historia crítica de ambas nacionalidades históricas peninsulares. Agradezo en nome da Cátedra de Estudos Galegos a súa presenza, sobre todo tendo en conta o acumular das obrigas no día de hoxe. Profesor Hermenegildo, ten a palabra. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Queria dizer umas palavras muito simples nesta inauguração. Cumprimentar em primeiro lugar, e queria começar por cumprimentar a professora Rosário Álvarez, presidenta do Conselho de Cultura Galega, e também os oradores desta tarde, os professores Vítor Castro, que está à minha direita, e Henrique Monteagudo, que está à minha esquerda, que vi juntos, aliás, pela última vez há cerca de um ano, quando da concessão do doutoramento honoris causa ao professor Ivo de Castro pela Universidade de Santiago de Compostela. Queria também cumprimentar a professora Ana Tarrio, que dirige a Cátedra, e também agradecer-lhe simpáticas palavras que me dirigiu, e também todos os presentes, e cumprimento todos os presentes através dos dois diretores de área, da área de Ciências da Linguagem e da área de LAC aqui presente, e também a professora Maria Martins, presidente do Conselho de Escola. Este é um momento, creio, fulcral, porque nos últimos anos uma coisa muito importante para a Faculdade de Letras, a Cátedra de Estudos Galegos, esteve de certa forma dormente, e este momento é o momento da sua ressuscitação, por assim dizer, e é um momento que é tanto mais importante quanto é marcado pela presença de colegas que vêm da Galiza. A professora Ana Tarrio teve a simpatia de dizer que eu estou aqui na qualidade de diretor da Faculdade de Letras, e nesse sentido interessa-me, enquanto diretor, que a cátedra funcione. Sublinhava também que durante este período foi alojada na faculdade a biblioteca do professor Dias e Dias. Isso foi uma grande honra para nós, a Universidade de Lisboa, e sublinha efetivamente os laços que existem entre a Galiza e Portugal, e também do ponto de vista científico. Mas há um outro lado, mais egoísta, da minha parte, e menos coletivo, que tem que ver exatamente com a minha posição de medievalista, que é o que eu sou, embora esteja neste momento diretor da faculdade. O que eu sou é professor de História Medieval, e por isso, enquanto professor de História Medieval, historiador, tenho uma consciência muito precisa de que aquilo que é descrito aqui como vidas paralelas podia ser identificado também, debaixo de outro chapéu de chuva, como uma origem comum. E essa origem comum é, evidentemente, em grande medida linguística, mas não estritamente linguística, ou é um ponto, talvez, em que se possa dizer que a língua não é separável da história, porque todo o processo de construção da identidade portuguesa e do reino português implica simultaneamente um processo de separação histórica
do núcleo inicial que inclui a Galiza, e que talvez seja bem simbolizado pela identidade do reino de Garcia no século XI, portanto, pelo reino que é atribuído a Garcia no século XI, na divisão após a morte de Fernando Magno, e todas as décadas seguintes e os séculos seguintes, em grande medida, vão consistir num processo de separação gradual, de autonomização, sendo que esse processo de autonomização, evidentemente, implica uma atenção crescente por parte do reino emergente ao sul e ao projeto de conquista a sul, e simbolizado pela transferência para Coimbra. Mas o ponto aqui que talvez esteja em que essa dissociação é acompanhada por uma simultaneidade. Há uma simultaneidade cultural que continua a acontecer, bem representada pela inauguração de uma literatura medieval portuguesa, em galaico-português, sobretudo nos círculos de corte, e também no facto de o português, enquanto língua, como aliás falava com uma das professoras presentes no público aqui há duas horas atrás, noutra reunião, de a afirmação do português em termos a partir da corte e a partir da chancelaria acabar por produzir uma autonomização progressiva da língua em relação à língua galega, também por contaminação cultural com os falados meridionais. Isso não exclui, isso acabou por não excluir historicamente uma espécie de simultaneidade, processos históricos simultâneos, quer com a Espanha no seu conjunto, quer com a Galiza em particular, e também trocando impressões há minutos atrás sobre esses, quer com a professora Rosário Alvarez, quer com o professor Henrique Monteagudo, sobre a evolução no princípio do século XIX, conseguimos acertar percursos que são paralelos, politicamente paralelos, quase ano por ano. Isso torna ainda mais evidente a necessidade do trabalho que vai ser desenvolvido por esta cátedra em direções muito diversas, como já a professora Natália propôs no programa, e que seguramente será um dos eixos de investigação prosseguir na Faculdade de Letras durante os próximos tempos. Pela minha parte, enquanto diretor, terão todo o apoio desta direção, eleita para os próximos 4 anos, eleita recentemente para os próximos 4 anos, e enquanto investigador terão a minha colaboração possível nos assuntos que são da minha especialidade. Muito obrigado. A palabra a presidenta do Consello da Cultura Galega, entidade parceira deste programa que hoxe se inaugura. Moitas grazas. Comezo agradecendo a presenza de todos vos e a acollida unha vez máis nesta Faculdade de Letras, que ademais pois, está realizada pola presenza do seu director, o que vos saudar depois daquel día en Santiago. Non? Como dixo antes Ana Suárez Tarrío, estas vidas paralelas queren poñer, non diría que confrontar, sino poñer en diálogo dúas personalidades, dúas traxetorias, dúas olladas complementarias, a veces non son tan complementarias, a veces son contrapostas, pero bueno, en principio son dúas personalidades que pertencen pues, a esas dúas vidas paralelas, non? Pero hai un punto de contradición no medio e é que se nos falamos disto é porque non queremos que se sean paralelas, o sea, queremos que teñan puntos de encontro, puntos de confluencia, puntos de intersección, puntos de colaboración, e que aínda que cada un estea dentro da súa tradición e cada un teña o seu propio programa, realmente as vidas de galegos e de portugueses en todos os ámbitos da cultura e da investigación deixen de ser tan paralelas como foron durante moito tempo, non?
E eu creo que ese un empeño en que todos debemos implicarnos cada un desde as súas posibilidades. Nunha das cartas di Leite Vasconcelos di os dous fragmentos teñen que volver a unirse, non? Sí, realmente de lo que se trata, ¿no? De unir las dos tradiciones, los fragmentos, y que cada uno se renunciara a su identidad, a sus intereses particulares, aquí lo que más interesa desde el punto de vista de la sociedad que habita, o que más interesa desde el punto de vista de la memoria que quiere mantener, o que quiere salientar, o que quiere reivindicar incluso, pues no deixe de saber que otro está ahí y que siempre hay esa posibilidad de intersección y de colaboración. Por tanto, bueno, nos saudamos con moito interés esta iniciativa da Cátedra de Estudos Galegos de aquí, e ao mesmo tempo que naturalmente que nos congratulamos de que volva outra vez a Cátedra pues, a cobrar un impulso, a que a Cátedra que naceu da man de Ivo Castro hai cantos anos. E máis persoas, pero bueno, vos sabedes de que falo, ¿no? Ele estaba aí á fronte. Quer dizer que é unha boa noticia para Galicia, para a cultura e creo que tamén para as universidades galegas dentro dese abano que esta cátedra en Lisboa, nada menos que en Lisboa, volva pues, outra vez a ter vida e que teña proxectos por los que nos foi contando Ana María desde aquela, pues, estamos a falar de novo, xa hai uns cantos meses, pues, hai bastantes proxectos xestándose e xa cobrando forma, xa iniciando andaduras que poden ser moi interesantes, non? E ademais ten outra vantaxe que eu creo que é importante e é o feito de que isto se está gravando, de que xa se gravaron dúas entrevistas previas realizadas individualmente os dous participantes. Son dúas entrevistas que formarán parte dun repositorio de entrevistas que se irá nutrindo conforme vaya pasando o tempo, pero que tamén esta sesión de hoxe na que eles van ser protagonistas se grave, e non somente se grave, se retransmita, pero logo se manteña en acceso permanente. Iso é unha práctica que no Consello da Cultura Galega levamos xa desde hai unhas décadas, realmente. En canto apareceu o streaming nas nosas vidas, nos empezamos a transmitir en streaming, pero ademais no, todas as nosas actividades quedan gravadas e quedan en acceso libre, de maneira que aí hai tamén un enorme repositorio de persoas de relevancia, persoas con criterio, con autoridades nos distintos campos, con pensamentos diferentes, complementarios, etc., que falan dos temas máis diversos que podades imaginar, non? Iso está sempre aí accesible, por tanto, sempre é unha fonte de coñecemento que se pode explotar e que se pode explotar desde calquera lugar do mundo. Non fai falta asistir en presenza a unha actividade para poder revivila, para poder aproveitar dela en calquera momento, en calquera lugar, non? E esta iniciativa de que tamén estas sesións que se van facer aquí cada X tempo, pois que estean gravadas e que se poidan logo consultar en calquera momento, é tamén unha boa noticia. E comezamos coa filoloxía, porque claro que tiñamos que comezar coa filoloxía, naturalmente, non? E a máis nesta casa. Pero o seguinte tema é a arqueoloxía. A ver, estamos colocándonos en dous patrimonios fundamentais de características moi diferentes, non? Neste caso, pois, sobre un patrimonio inmaterial, pero tamén co estudo e promoción e co patrimonio material creado polos estudos e polos documentos que se xeraron a partir destas dúas tradicións filolóxicas. E logo virá a arqueoloxía, que nesta ocasión, porque haberá máis ocasións para a arqueoloxía, pero nesta ocasión se vai situar sobre o patrimonio construído e moitas veces oculto das fortificacións fronteirizas, non? Fronteirizas na terra ou fronteirizas no mar, non? En que en parte son fortificacións que marcan esa liña política que nos dividiu, que nos fraturou en dous fragmentos,
que converteu un espazo que era un espazo de unidade, dos espazos distintos, que converteu un territorio que non era fronteira nunha fronteira, unha fronteira cultural, política, económica, lingüística. Entón, aí hai toda unha serie de fortificacións que marcan ese efeito histórico ou esa cadea de efeitos históricos, porque realmente non todas as fortificacións son da mesma época. É dicir, houve aí unha construcción de unha fronteira que se ve tamén nos aspectos materiais de emerxendo, ás veces, de maneira... Digo, me xendo porque ás veces parece como que están ocultas na paisaxe e que só as novas técnicas de aproximación ou a paisaxe desvelan que ali debaixo están fortificacións que se van descubrindo case cada mes. Podemos atopar outra fortificación diferente, pero tamén son fortificacións que separaron pois, digamos, o territorio portugués, o imperio portugués de outros en África, ou son as fortificacións que defenderon as costas galegas e portuguesas. Entón, sobre esas fortificacións compartidas ou non compartidas, sobre as que se falarán na próxima sesión que teñamos, e, portanto, os dous tipos de aproximación ao patrimonio que convén pues, ter en conta, e logo pues, virán outros temas sucesivamente. E con iso, pois, dou xa inicio a presentación da de hoxe, porque logo realmente íbamos colocar aquí os dos protagonistas para que, falando á cámara, poidan eles continuar coa sesión, non? Na filoloxía, dúas paralelas que, efectivamente, por fortuna se tocaron. Por fortuna se tocaron, é dicir, durante... Non se tocaron tanto, non se coñeceron tanto, ni durante tanto tempo, ni con tanta intensidade como sería de desexar, pero, indudablemente, estas paralelas da filoloxía tocáronse en distintos momentos. Non tocáronse xa no que afecta pois, os dous protagonistas de hoxe, non? Porque, realmente, os dous representantes, dignísimos representantes das respectivas filoloxías, como son o profesor Ivo Castro, que non cometería torpeza de presentar diante de ningún dos que están presentes, e o profesor Enrique Monteagudo, que é o meu colega, además de tamén amigo, desde hai algún tempo, pois tamén entre eles xa hai unhas décadas de compartir, de coñecerse, de encontrarse, de convivir, de intercambiar, etc. Non? Igual que o hai pois, con moitos e moitas das presentes, e igual que o hai pois, con moitos outros que non están aquí presentes. Non? Realmente, eu creo que xa levamos tres xeracións de intercambio ou algo máis, non? Ou catro xeracións de intercambio. Cambio, quero dicir que non é que nos veñamos a encontrar aquí agora a filoloxía galega e a filoloxía portuguesa, non? Desde logo, desde o punto de vista dos estudos de lingüística e filoloxía galega, sería, a parte de estúpido, sería absolutamente imposible ignorar que o que se está facendo en Portugal é sobre o portugués, non? E Portugal, e tamén no Brasil, pero sobre todo Portugal, pola proximidade lingüística que nos coloca aquí nesta banda occidental da Península Ibérica. Por tanto, nós tamén nacemos ollando continuamente para o que se está facendo en Portugal. Eu diría que non hai a mesma reciprocidade, pero tamén, sendo xustos, tampouco se pode decir que a filoloxía portuguesa ignora a filoloxía galega, non? É dicir, o grau de necesidade de apoio no outro non é o mesmo. Obviamente. Estes dous representantes, ademais, van nos presentar un traballo en común, justamente como demostración de que esas vidas paralelas non eran tan paralelas, non? E ademais van nos presentar un traballo que ten outros dous protagonistas, outras dúas vidas paralelas, que son a Deleite de Vasconcelos e a de Martínez Salazar. Claro, realmente hai moitos máis galegos que saiben que en Eleite de Vasconcelos que portugueses que saiben que en Martínez de Salazar, pero son dúas vidas paralelas, dous filólogos que se colocan aí no nacemento das dúas filoloxías nacionais
que están emerxendo nese momento, volvendo a ollada tamén cara, non somente cara á lingua que se está a falar no seu, na súa contorna, sino tamén a todos os documentos que registraron esa lingua anteriormente, que además se colocan á cabeza de dúas revistas importantes, como é o caso de Galicia, o caso da revista Lusitana, e eles da correspondencia falan continuamente tamén disto, que se encontraron. O sea, dúas pedidas paralelas que tamén se encontraron e que se encontraron a través desa correspondencia e daqueles os van a falar. Non, non foi un encontro logo sempre continuado con xeracións seguintes. Tivo que pasar un tempo, tivo que pasar algúns feitos bastante dramáticos tamén, sobre todo para parte da historia de España, por tanto de Galicia, para que logo pudera haber outro momento de reemerxencia do galego en que nos volvemos a encontrar os filólogos e os lingüistas galegos e portugueses. Non? Non foi unha historia de continuidade desa relación, pero dos dous protagonistas que eles nos van falar, eles sí que se encontraron e sí que se apoiaron e colaboraron e tiveron pues, un respeto e un intercambio entre eles. Non? E tamén nos van falar da correspondencia como un elemento que forma parte do labor dos filólogos, do seu labor filolóxico de editar a correspondencia, o xénero epistolar tamén como unha fonte que os historiadores coñecen ben, pero que tamén os lingüistas, non solamente polo valor en sí mesmo dos textos epistolares, a xente sabe tamén bastante disto, non? Decir, as cartas como fonte que nos está dando unha información lingüística que de outra maneira non poderíamos obter, porque non hai ningún outro tipo de documentación que registre esa variación na lingua e demais, pero sobre todo neste caso que non se trata de variación lingüística de nin en galego nin en portugués, sino da historia miúda, esa historia pequena, esa historia que está por detrás, esa historia que non aparece nas crónicas, que non aparece nas revistas, que non aparece nos libros que escriben os autores, pero que si nos falan desa colaboración, desas dúbidas, das dificultades que les tiveron, dos chazos que tiveron que saltar, de como, apoiándose mutuamente, pues, ás veces con pequenos xestos se poden facer grandes cousas, a mesma dificultade de conseguir os libros, pobres, o sea, o partido de Salazar que escribe, que lle manda a través dun librero de Madrid, que lle manda un cheque, conseguir un libro, conseguir que chegue algo que se está producindo do outro lado da fronteira, que poida chegar a Santiago, que poida chegar a Coruña, porque non hai canles abertas, non? Todas esas dificultades aparecen aquí na correspondencia e aparece tamén a maneira fraterna de irmandade, de solidariedade con que un e outro actúan para poder vencer todo iso e poder levar as súas obras adiante. Por tanto, creo que é o momento de deixar a palabra a eles e que inicien o seu diálogo e nos retiramos aquí desde a placa. Começas tu ou começo eu? Meu Deus, é que nós não combinamos. Ah, claro, os dois, vai lá. Quero começar. Sim, pois sim, falavas desde os extremos, não falavas dentro da casa. Começavas tu, é? Mas ficas aí longe? Ah, sim, longe. Não, tens que tomar. Mas espera. Aqui. Porque está aqui também. É que este é um formato que nós não estamos muito afeitos a este formato. Tens que poder ir diante da Câmara. O diálogo à Câmara é... Vamos agora. Está aqui também. Está aqui também. Não, mas está aí. Então, um bocadinho. Não, estou aí. Sim. Tu não queres algo? Sim. Esperem só um bocadinho. Começou eu.
tínhamos acordado ao contrário, mas foi. Na minha terra disse que onde manda patrão, não manda marinheiro. Muito boa tarde. O patrão do navio. Efetivamente. Muito boa tarde. Obrigado a Ana Maria Rio por organizar esta atividade à Cátedra de Estudos Galegos, ao Conselho da Cultura Galega que me trae aquí a súa presidenta, a profesora Rosario Álvarez, a Facultade de Letras e o seu director, ao amigo Ivo Castro e colega, e a todos vós, queridas amigas, amigos e estudantes que nos achegades aquí. Como acabo de dicir, este é un formato un pouco novo para nós. Estamos ainda vendo como damos forma. Estamos desculpados das ideias que disseram. Agora como damos forma a isto. A ideia era dous filólogos que se conhecem, que van intercambiar un pouco pontos de vista. Xa estamos entrevistados, estamos na rede, que pode estar accesible. Falar un pouco de como nos conhecemos, un pouco do diálogo intelectual, falar en paralelo con isto, xa se dixo tamén, do galego portugués, das vidas paralelas, do galego e portugués, e falar como realmente, como Ivo e eu, cando se nos presentou este formato, que nos facer somos persoas de cousas concretas, temos que agarrarnos a algo concreto, e estamos traballando na... Já estávamos traballando? Já estávamos, isto previo, na edición da correspondencia entre Leite de Vasconcelos e Andrés Martínez Salazar. Entón, dixemos, pois é un bom tema tamén para falar e o que nos podemos amarrar aquí. Eu, de primeiro punto, vou ser máis breve, eu creo que Ivo, tú vas desenvolver máis isto, non a nosa, e non sei. Eu tocábame falar e así fixe na entrevista de primeiro como chego eu ao portugués, que hai que ter en conta que eu son alumno de segunda promoción, creo, dunha especialidade que se creou cando eu estaba estudando na facultade, que foi, en aquel momento se chamaba Filoloxía Galego-Portuguesa. Non existía, era algo novo, e isto coincidía con un momento de cambio político, que no caso español implicaba un cambio de réxime, de unha dictadura, unha democracia, e no caso en galego, no caso galego concretamente, habría posibilidade de autonomía política, do reconhecemento da lingua, e supúñase, naquel momento ainda non se vía, supúñase que da introducción do estudo, do ensino da lingua, da literatura galegas no sistema educativo. Eu, cando eu me licenciei en 1981, quen sereis, pois? Eu me licenciei en 1981. Ainda non estaba feito isto, o estatuto é do 1981. O sea, de feito, al primeiro goberno autonómico do 82. Con o cual o meu pai dixía, pero estás tolo, de que vas vivir? Que estás estudando? De que vas vivir? Xa se verá, xa se verá. E a outra cousa era que, e isto tamén é interesante para o que estamos a falar e que imos falar agora, é que era como, acabades de oír, filoloxía galego-portuguesa. Xa desde o comezo, se entendía que íamos ter que estudar en paralelo, conxuntamente, se queredes, galego e portugués. En realidade, cando eu fixen a carreira, había máis estudos, eu estudei máis portugués que galego, porque non había tradición de estudos galegos, non había profesorado de galego. E de portugués xa existía algo que viña de antes, de románicas. Entón, na especialidade, tiñamos máis materias de portugués que de galego. E tiña leitores? Había leitores que non descoñecían Galicia ou galego, que nos querían... O que é unha bicicleta? Unha bicicleta. O que é branco?
non sabía que todo submarino. Xa sabíamos que era unha bicicleta e o que é branco e o que é vermelho, que non había que explicar iso. Tamén o digo porque tamén o grande desconhecimento que había de que chegaba un leitor de portugués de Santiago e ensinaba portugués como se estivese na Holanda. Realmente. Un desconhecimento moito grande. Entón, tamén tive a sorte nese momento de que era un momento política e culturalmente moi activo. Nos anos da miña carreira eu pasou pola facultade unha parte moi importante da cultura portuguesa no momento. Escritores, escritoras, intelectuais, tiñamos constantemente seminarios, palestras, coloquios, entón aí empezou o meu contacto co portugués e a cultura portuguesa. Acontece que depois que cando comezou o galego a camiñar como lingua oficial, como lingua de ensino, realmente caeu-nos en riba un traballo absolutamente esmagador. Éramos pouquísimas persoas que tiñamos aquela especialidade feita, aquí está unha delas tamén, e de repente o galego comezaba a utilizarse no Parlamento, na televisión, no goberno galego, nos concellos, nos centros de ensino, non había libros de ensino de galego, non había materiais didácticos de ningún tipo, había que traducir no diario oficial. Aquilo era todas as frontes abertas, media dúcia de persoas pelexando con todo para por aquilo andar. Pero, en canto así, pasáramos as urxencias, pois, de feito, xa mesmo tamén nas urxencias, o portugués, esta é unha cousa recorrente que veremos agora aí, se nos ofrecía desde o comezo como unha axuda indispensable. Sistemáticamente o que facíamos cando se trataba de pôr en galego un texto administrativo, un texto de un determinado nivel de prosa especializada, a ver como é portugués, era o primeiro que íamos ver, e naturalmente houve unha introdución masiva de elementos e de textos en portugués. Depois foise habendo máis xente, foise normalizando, seguimos tendo moito traballo agora, realmente, e aí, pois, xa poden dedicarme máis ás pesquisas, á investigación, e aí volve a aparecer o portugués. Unha figura, creo que foi interesante, Ivo, e da que nos conhecemos antes, pero foi, bueno, que uní bastante foi Pilar Vázquez Cuesta. Sí. Pilar Vázquez Cuesta, para unha das persoas que están aquí, saben perfectamente quen foi, pero realmente hai unha especie de silencio bastante injusto na memoria de Pilar. Isto digo sobre todo con respecto a Galicia, non con respecto a Portugal. Porque ela foi a primeira catedrática de lingua portuguesa en un ensino superior en España. É dicir, a primeira catedrática, a primeira persoa que tivo ese cargo, e ademais muller. E ademais era galega. Entón ela fixo sobre todo cando tivo a súa cadeira en Salamanca, foi un auténtico unha ponte constante de intercambio, de colaboracións, de coñecementos e de amizades. De feito, unha das cousas en que coincidimos foi digamos, xestionar que nos pediu ela o legado bibliográfico de Pilar, que deixou, tiña unha biblioteca moi importante, e deixou a parte galega da biblioteca aquí, está aquí na Facultade de Letras, e a parte portuguesa da biblioteca a Santiago. Foi unha idea moi boa. Até hoxe, ponte mesmo, non é? Foi unha idea moi boa. Tiña moito boa biblioteca e libros dedicados por todos os escritores. Ela coñecía, eu vim con ela a Lisboa, chegamos ao hotel, cuido o telefone, chamaba Xosé de Saramago, sentamos na casa de Saramago esa mesma noite. E despois íamos ao hotel, ao xornal de noticias, despois íamos ao xornal das letras, todo o mundo, como dizía Pilar, todo o mundo abría a porta a Pilar.
Despois foi que nesa non me vou estender moito máis con isto, despois desta primeira busca nosa da axuda a Portugal, foi do Instituto da Lingua Galega, baixo sobre todo na época que foi dirixida por Rosario Álvarez, que está aquí, comezamos aquela colaboración máis ou menos sistemática co Centro de Lingüística da Universidade de Lisboa. E aí tivemos moitas colaboracións e comezamos a trabar unha relación persoal moi, moi intensa, porque realmente isto é tamén a correspondencia que podemos comentar máis tarde. Os galegos que comezaron a descubrir a identidade galega, comezamos a descubrir, a redescubrir a nosa identidade propia, sempre desde o primeiro momento viron en Portugal un espello e unha guía. Viron un espello e procuraron unha guía. Isto na correspondencia vese clarísimamente, xa o comentou antes Rosario, como aquí vemos nestas cartas, realmente a filoloxía estáse comezando a definir como unha disciplina autónoma. Leite, arqueólogo, museólogo, historiador das antiguidades, prehistoriador, das religións da Lusitania, falan de numismática, falan de epigrafía, falan de ídolos antigos, tal. E Salazar é alumno do primeiro centro universitario en España de algo que poderíamos chamar Letras ou Humanidades, que é a Escuela Superior de Diplomática en Madrid, que se abre finais da década dos 50, do século XIX, e que estudan arqueoloxía, paleografía, museoloxía, bibliotecas, non sei se me quedo máis. E é o primeiro centro oficial de ensino do Estado oficial, en que se ensina galego e catalán. Que se, para os documentos medievais, galaico-portugués chamábase e lemosín. Chamábase o catalán, chamábase lemosín, porque era catalán medieval. Entón, temos perfis parecidos, en principio, pola formación e polo momento que se está creando unha certa disciplina, pero temos moito máis avanzado do Portugal, porque penso, ata onde eu sei, que a filoloxía portuguesa adiantouse a filoloxía española mesmo. Sí. Foi unha... Na segunda metade do 19 vai primeiro, vai máis rápido, vai antes a filoloxía portuguesa, e despois é verdade que despois de que... Mas, se me deixes interromper aqui, sí. Que é para não... Sim, para não, é para não, para não, para não voltar ao assunto mais tarde, só uma nota de rodapé aqui. Eu não me lembro onde li, mas há um sítio qualquer onde está dito que o Manuel Espidão, jovem, veio para Lisboa assistir às classes de Leitor Vasconcelos, que não deviam ser na faculdade, mas que deviam ser as classes de História da Língua que ele dava na Biblioteca Nacional, que depois publicou nas lições. E conheceu Leitor Vasconcelos e iniciaram a correspondência nessa altura. Mas ficou mal impressionado com a má qualidade didática do Leitor. Acho que é um péssimo professor. Estava interessado no momento, não é? E ficava ali durante duas horas a falar daquela coisa, não é? E os alunos não tinham o quadro geral. Mas, infelizmente, é daquelas coisas. Eu li isto, gravou-se-me na memória e não sei onde é que li. O Pidal foi-se embora com a sugestão dada pelo Leite de que prestasse atenção aos dialetos do lado de lá da fronteira de Trás-os-Montes, porque ele já tinha dado atenção ao Miranda do lado de cá. E daí vem a monografia do dialeto leonês do Pidal e depois as coisas por aí fora. Mas se este retrato
Eu não estou a inventar muito, porque a Gabriela diz que eu invento muito, metade das histórias que conto, mas se, se há alguma coisa de verdade nisto, o Leite era o professor, mau, mas professor. E o Vidal era o candidato a aluno. Fugiu. E isso enquadra-se no que estás a dizer. Fim da nota de relatório. Eu estava a falar do livro, estás? Não, mas estavas a falar. Acabou isto, posso acabar. Então, é precisamente o que ia falar é que foi Pidal o que compensou esse retraso. Depois de que Pidal, nos começos do século XX, cria uma cátedra na Universidade de Madrid, ele cria o Centro de Estudos Históricos e compensa a Revista de Filologia Espanhola, pero xa estamos falando do o Centro de Estudos Históricos do 10 e a Revista de Filologia Espanhola do 15. Aí sí que começa a Filología Espanhola a equipararse no nivel coa filosofía portuguesa. Entón, nese contexto, aparece esta correspondencia en que Salazar non era galego de orixe, era estorgano, é arquiveiro, normalmente é arquiveiro, vai ao arquivo do Reino de Galicia, que en ese momento se chamaba Archivo Regional de Galicia, o xefe do arquivo é Manuel Murguía, que era o marido de Rosalía de Castro, a poeta, e era o grande intelectual de que, digamos, deu unha base histórica, porque era historiador, o galeguismo e a creación dunha identidade galega con base histórica, e Salazar, pues, ficas fascinado por este home, e comeza a traballar no arquivo, pero a especialidade na que ele traballa basicamente é paleografía. Entón, é curioso, porque neste momento, se somos capaces de ver sincrónicamente, non a partir do que pasou despois, sino o que estaba acontecendo nese momento, pois Martínez Salazar está intentando enganchar o carro da filoloxía galega que está nacendo a filoloxía portuguesa por diante. Ele é paleógrafo, é bo paleógrafo, Leite, Carolina Michaelis, Nunes recoñecendo como bo paleógrafo. Hai unha cousa curiosa que Leite lle pide para a segunda, ou terceira edición, a terceira de dos textos arcaicos, en 1907, pidille seis documentos, para o pedir seis documentos galegos. Vejam, isto é a primeira edição dos textos arcaicos do Leite Vasconcelos. 30 páginas. Esta é a terceira edição. É reproduzida, certo? Dona Carolina, nas lições de filosofía portuguesa, na primeira edição non ten lições prácticas, mas na segunda introducen as lições prácticas de portugués arcaico que ela daba no curso 11 e 12. Os cuatro textos en prosa que se comentan son os cuatro galegos. E alguno diz isto. A Crónica Xeral de 1404, a Crónica Xeral que logo editou Ramón Lorenzo, as Leis de Partida que tiña editado Martín Salazar, e a Crónica Troiana que tamén tiña editado Martín Salazar. Entón, con isto quero dicir que neste momento había un desfase, pero tampouco era tan grande. Podía estar nacendo unha filoloxía galega detrás da filoloxía portuguesa. Estaba intentando, Salazar estaba intentando achegarse aí. E o que sorprende, como isto vou acabarse pola miña parte, é a caída que hai despois. Como isto non ten continuidade. Non ten continuidade, por unha parte, porque esa filoloxía galega in statu nascenti que está aparecendo non nace, ten que esperar prácticamente o último terzo do século XX. Claro, por medio está a dictadura franquista, bla, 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 bla. Pero xa a caída é anterior. E, por outro lado, as novas xeracións de filólogos portugueses xa nos interesan tanto polo galego. Percíbese máis interés polo galego en Nunes, Xosé Nunes, en Dona Carolina,
en Leite que na xeración que ven despois. Penso con este remato. Creo que quem era destinado a ser continuador desses contatos e incluso a intensificar esses contatos era Rodrigues Lapa, a quem acabo de dedicar um livro, que acaba de sair. Acaba de sair mesmo agora, já não está aqui. Creo que o Lapa era o que estava destinado a dar continuidade, pero Lapa foi expulsado da universidade no ano 35 e quedou fora da vida oficial. Sí. E então, ele, sí, ele continuou, mas já não estava no mundo oficial da filosofia portuguesa da universidade, e essa filosofia portuguesa da universidade, bueno, não vou dar nomes, mas pois perdeu essa coisa. Bom, eu vou voltar exatamente a este ponto. Mas antes tenho de cumprimentar o diretor do Filmolab e cumprimentar o presidente do Instituto da Cultura Galega e cumprimentar as meninas e os meninos todos e cumprimentar também a nossa anfitriã, a professora Maria Tarrio, pela feliz ideia que teve de pedir a colaboração de Plutarco para conceber este ciclo de conferências. Porque realmente, agora já está evidente, já se percebeu tudo, hoje aqui estamos a tratar de três círculos concêntricos de vidas paralelas. A vida paralela dele comigo, que é ainda não nos encontramos. Temos o futuro à nossa espera e é no futuro que nos vamos encontrar, não é? Mas estamos muito bem assim. Mas também, vamos lá, assim como podíamos estar aqui, estamos aqui a falar da vida paralela do Henrique e de mim, podíamos estar a falar da vida paralela minha e tua. E tua com a Ana Maria e com quantos portugueses mais? E eu com quantos galegos mais? Ou seja, a oferta que o mercado tem de vidas paralelas neste momento é muito rica e isso liga-se à tua evocação dos anos de pobreza e de fome em que paraste. A situação agora é boa, rica e só tem uma solução, que é melhorar. Tu falavas de vocês eram 6, 7 pessoas quando começaram com os estudos de galego contra a tradição do português no princípio do Instituto da Língua Galega. Eram ser pouquíssimos. Nós aqui também não somos muitos. Mas lá é deles e vocês são uma multidão agora. Quantos meninos é que vocês têm no Biolga agora? 100? Mais? Não temos dinheiro. Se somarmos, soma o Ramon Pinheiro. O Ramon Pinheiro nasce junto à Universidade de Santiago de Compostela. Há o Instituto da Língua Galega, o ILGA, e há subsidiado pelo governo, mas humanizado por trabalhadores criados pela universidade, é o Centro Ramon Pinheiro, que tem mais recursos, ou pelo menos se calhar não tem, mas o ILGA queixa-se sempre que o centro é que tem. Juntos, vocês são... Sim. São muitos. Somos. Vocês vão a uma universidade americana, vão lá a um departamento de uma coisa qualquer, e vejam quantas pessoas é que são especialistas daquele assunto a trabalhar naquele assunto. Sim, 2 ou 3 ou 4. Muito bem pagas, mas 2 ou 3 ou 4. Em Santiago, vocês são 200, pelo menos, de pessoas. A diferença e mais, eu já não vou falar daquilo que estava a fazer, mas vou começar com um exercício de pura inveja. Não só vocês são muitos e fizeram isso desde os anos 80 para cá, vocês são, não só são muitos, como têm uma relação extremamente inteligente com o poder político e
com o poder económico. Coisa que, em Portugal, nós não conseguimos fazer. Filólogos não conseguem. Vocês publicam o que querem, fazem o que querem, porque têm acesso aos agentes do poder. Vocês publicam livros belíssimos. O saco de livros que recebeu há bocadinho é invejável. É invejável. Vocês publicam livros. Vocês não sabem a felicidade que têm. Vocês fazem coisas magníficas, muito caras. Vocês fazem uma propaganda do galego fora da Galiza e fora de Espanha, no mundo, invejável. Não invejável se compararem com os Cervantes. Mas se compararem, por exemplo, com o que o Instituto Camões não faz, a vossa promoção cultural e pedagógica é absolutamente invejável. Vocês são muito bem-sucedidos no espaço de quantas gerações? Duas gerações. Vocês são extremamente bem-sucedidos. Por isso, quando falas dos declínios que houve nos anos 20 e 30, tem explicações diretamente e indiretamente políticas, quando falam disso, isso serve para ver o ressalto que depois conseguiram fazer. Vocês são uma nação cultural invejável quando comparam com a civilização portuguesa. Nós podemos ser mais, podemos estar a falar não de uma religião, de uma nação histórica e de uma região autonomizada, mas de uma república, e em todo caso isso não se vê em recursos que nós tínhamos. Nós conseguimos a décima parte daquilo que pretendemos ter, as instâncias oficiais não nos dão o dinheiro, não nos conhecem, desprezam as humanidades, desconsideram as humanidades, e vocês são respeitados. Portanto, não se queixe. Agora, esta felicidade pode-se perder. Porque há altos e baixos. O que aconteceu nos anos 20 e 30 em Espanha, em Galiza e em Portugal? Tu estavas a dizer que deixou de haver interesse pelo galego e tocaste na ferida. Não foi permitida a atuação do Rodrigues Lara. Aqui há dois aspectos engraçados. É exatamente verdade. Ele não foi autorizado por razões. Bom, ele tinha um péssimo feitiço. Ele insultava os professores que não se sentavam à volta desta mesa, porque esta mesa não estava aqui e não havia este edifício, mas que, metaforicamente, à volta de ver, ele insultava esses professores. Esses professores demitiram. Depois ele fez um concurso porque tinha apoiantes e voltou a entrar. E depois voltou a insultar e voltou a ser demitido. É claro que isto não teria acontecido se ele tivesse um feitio mais amável e se, politicamente, não estivesse conflito com as autoridades. Estávamos com o endurecimento da ditadura de Salazar, e isso é uma das condições para, na universidade, subirem de influência um certo número de personagens cinzentas e pouco produtivas, e de vários talentos que, por acaso, tinham mau feitio, terem sido expulsos. Isso é parte da quebra de interesse pela Idade Média e pelo galego e pelo português antigo, pela filologia tradicional, que houve na Universidade Portuguesa. Mas não foi só isso. Foi também a morte de Carolina Michaelis em Coimbra, sem deixar descendentes. Sim, não ficou nenhum professor em Coimbra que tivesse sido formado por Carolina Michaelis. Não houve tempo também, não é? Ela esteve pouco tempo. Em Lisboa,
Vasconcelos não formou, mas apoiou a continuação dos Jacquinus, é a criatura do Leite. Mas o Lapa apareceu e foi apoiado pelo Leite. Mas foi apoiado pelo Leite, que dava uma no cravo e outra na ferradura. Sabemos agora, as correspondências que estamos a publicar, porque a par desta correspondência entre as duas personagens de hoje, já publicámos, ou estamos a publicar mais uma série delas. E uma está em preparação, é a correspondência entre Leite Vasconcelos e Joaquim de Carvalho. O Joaquim de Carvalho foi uma figura importantíssima do curso de filosofia na Universidade de Coimbra e foi durante muitos anos o diretor da imprensa da Universidade de Coimbra. Era um opositor do regime e Salazar, assim que pôde, demitiu e mais, encerrou a Universidade de Coimbra, que ficou com trabalhos a meio. Foi a imprensa nacional que os herdou e que depois os veio republicar. Ora bem, Joaquim de Carvalho, sabendo que Rodrigues Lapa estava desempregado, propôs na Universidade de Coimbra que o contratassem para ensinar a história medieval, atendendo a que a história medieval em Coimbra não se ensinava mais porque a Dona Grande tinha morrido e não tinha ficado ninguém capaz de fazer aquilo, a não ser o Josef Pio, que veio precisamente para ocupar o lugar da Dona Grande. Mas que não tinha feito luz ainda, não é? E que estava de fora e que demorou 10 anos a aclimatar-se. E então aconteceu esta coisa maravilhosa. O Leite Vasconcelos soube que, da iniciativa de Joaquim de Carvalho e Leite, que eram muito amigos, que se davam muito e que a correspondência é imensamente cuidada. O Joaquim de Carvalho era quem estava a publicar em Coimbra os opúsculos de Leite Vasconcelos. E então o Leite fez esta coisa extraordinária. Escreveu ao reitor, uma autoridade da Universidade de Coimbra, pedindo que fizessem o favor de não avançar com a contratação do Rodrigues Lapa, porque ele ainda não tinha perdido as esperanças de o contratar por uma terceira vez para esta faculdade. É claro que Coimbra pagou logo, por respeito para com o Leite Vasconcelos, e o Rodrigues Lapa ficou desempregado e depois foi para o Brasil e essas coisas todas. Portanto, o Leite Vasconcelos era perigoso nas suas amizades. Mas isto mostra, este episódio que eu estou a contar mostra a utilidade de publicar correspondências de várias pessoas que deram uns com os outros, porque permite fazer cruzamentos e tirar informações, completar informações que numa das correspondências apareciam incompletas e noutras não. Por exemplo, o irmão de José Joaquim Nunes. José Joaquim Nunes era padre no Algarve. Muito jovem, conheceu o Leite Vasconcelos e o usou como olheiro, sabem que é olheiro do futebol, não é? Como olheiro para explorações arqueológicas. Sempre que havia escavações no Algarve, para uma obra qualquer, uma casa, não sei o quê, ou um agricultor que ia abrir uma seara e encontrava umas pedras por baixo, os agiquinunos diziam, olha, cuidado, encontramos aqui umas pedras, encontramos umas moedas, encontramos não sei o quê, e o leite dizia, compre isso para mim. Portanto, ficaram amigos desta maneira. O José Joaquim Nunes depois começou a fazer recolhas de cancioneiro e de romanceiro para o Leite. Portanto, era um angariador de produtos para o Leite Vasconcelos. E depois despadrou-se e tornou-se professor de liceu e começou a estudar filologia e foi muito bem tratado e fez a carreira toda à sombra do Leite Vasconcelos. Ainda era padre. Manda uma carta ao Leite Vasconcelos dizendo, oi, Vossa Excelência que conhece tantas pessoas em Lisboa, não conseguiria arranjar um lugar de escrivão para o meu irmão que está na Ilha da Madeira num cartório desterrado e infelizíssimo. Eu mando aqui o currículo, não é o currículo, diz o historial do rapaz. E na correspondência de José Joaquim Nunes,
o assunto não tem continuação nenhuma. Quando fizemos a edição da correspondência do Leite Vasconcelos com Bernardino Machado, ministro da monarquia, presidente da República duas vezes, patrono do Leite Vasconcelos, homem que arranjou dinheiro para montar o Museu Arqueológico e que corresponderam-se ainda mais tempo do que os nossos dois de hoje. E então há uma carta do Leite para, que trata de vários assuntos e depois num parágrafo assim. Um padre, meu amigo, pede-me que lhe arranje um lugar para um irmão escrivão que está desterrado na Ilha da Madeira. Vossa Excelência não queria arranjar um lugar para o rapaz. Eu mando aqui o currículo dele. Portanto, temos aqui a continuação da cunha que tinha sido metida do outro lado. É claro que isto é um episódio mínimo, não é? Mas mostra a mentalidade. E mostra como, na mesma carta, falavam de ruínas arqueológicas, de moedas antigas, de etimologias e de cunhas para os escrivãos da Ilha da Madeira. E aqui. Que lle mete para que metan de académico correspondente da Galega a un padre que dice, pues sabemos quién é. Ese foi correspondente da Galega. E ese ainda non descubrí quién é. Aquí un padre, Joaquín de non sei que... É tão desconhecido que nem cá aparece. Isso. Aquí é un... E foi correspondente. Acabado o Lapa, os estudos de filologia medieval interromperam-se em Portugal. Em Lisboa, pelo menos. Mas também aconteceu outra coisa. A linguística também se interrompeu. Durante os anos 30 e os anos 40, a linguística era praticamente ensinada na Faculdade de Literatura de Lisboa. Depois, sou literatura. Eu fui... já mais para cá ainda, eu fui aluno de Linguística Portuguesa 2, que era semântica, do Dr. Jacinto Prado Coelho, especialista de Pessoa e Camilo, que é uma qualificação para ensinar semântica romântica. Ou seja, não havia mão de obra. É nesse sentido que eu digo que as ocorrências atuais, se não há cuidado, podem não continuar. Se não continuarem a ser feitas gerações, podem não continuar. Quem é que retomou a filologia medieval em Lisboa? Sintra. Que foi para Madrid, e aí é muito interessante, que é um jogo de espelho, ao contrário, foi para Madrid trabalhar com Menéndez Pidal e fez uma tese de filologia medieval. Como depois a linearidade foge sempre, bem, muitos anos depois, Marilena Mateus foi para Paris fazer uma tese de filologia medieval e veio de lá tendo descoberto a fenologia generativa, o que transformou completamente o panorama. Veio ela e veio um fonólogo americano de Caracóis, que ficou, deixou toda a gente fascinada aí, e foi assim com... Bom, não foi só assim, claro. Mas se a Mariana Mateus não tivesse estado naquela altura lá, outra pessoa teria descoberto a linguística generativa, mas se calhar não era logo. E se calhar não era tão intensamente. E se calhar não era com tanta repercussão como tinha. Portanto, isto leva-nos aqui às vidas ou paralelas, ou divergentes, ou convergentes, são frágeis. E, se não há cuidado, não se reproduzem. E esse é que é o problema maior. E é um problema que o nosso Plutarco não tem solução para ele. Agora, voltando, eu julgo que ainda falei menos do que tu. Um problema interessante que se coloca é o que é que no tempo histórico
em que estes dois senhores se correspondiam, o que é que eles pensavam do galego? E pensam coisas que eu não sei, mas acho que nós temos alguma dificuldade em acompanhar. Numa carta de 1887, logo das primeiras, ele ainda mal conhecia o Martínez Salazar, o Leitor Vasconcelos diz: eu também creio que entre galegos e portugueses deve haver mais fraternidade intelectual do que há. Pronto, está bem. Efetivamente, a Galiza e Portugal, como demonstra, agora aparecem os grandes nomes, como demonstra a história, a linguística e a etnografia, são o quê? Dois fragmentos de uma mesma nação. Fragmentos que convém reunir, ainda que não seja senão pelos laços do pensamento e da ciência. Ou seja, o que ele está a dizer é que, se por acaso houvesse ou há uma vida paralela, a vida paralela entre ti e mim, entre ele e o Martínez Salazar, não há vidas paralelas entre o galego e o português, porque só têm uma vida e são duas partes da mesma entidade. Ora bem, isto parece-me que foi o pensamento geral até Sintra. Sintra, quando faz os planos para, para o levantamento dos dialetos do Ocidente da Península Ibérica, cria o ALEPG, em que G corresponde a G, ALEPG. ALEPG. O G corresponde a Galiza. E Sintra achava que o galego era, de facto, um conjunto de dialetos do espaço linguístico português. Não difere muito disto. Quem difere disto, quem diferia disto, era Manuel Paiva Bruel, que dizia que os portugueses não devem estudar o galego. Não porque o galego não mereça, mas porque eles não sejam capazes, mas porque fica num país estrangeiro. E como fica num país estrangeiro, a ciência portuguesa não deve estudar isso. Isto consta dos pareceres dados por Manuel Paiva Bruel contra o financiamento pedido pelo Sintra para o OLPG. Portanto, quer dizer, são argumentos de outra natureza, não é? Mas que há um detalhe aí que sai no livro de Lapa, que quando Lapa intenta organizar uma semana galego-portuguesa em Coimbra no ano 70, pronto, nesta altura, quem a topa de frente é, entre outros, Paiva Bruel. Que não. Isso opõe completamente. Mas o racional dele é um racional nacionalista, fechado, fácil de classificar. Pronto. Agora, Sintra não tem nenhuma dessas desculpas. E ele achava, e depois continuou a achar na gramática que faz com o Celso Cunha, que o grego fazia parte da área, e isso explica algumas das reticências que Sintra tinha em relação a vocês. É curioso, porque essa primeira cita que te faz de Leite é das primeiras cartas. É. Pero das últimas, hai unha referencia a un artigo que Leite manda ao boletín da Academia Galega, que di, un artigo di: portugués e galego son fundamentalmente e históricamente unha mesma lingua. Nen o portugués ven do galego, nem o galego vem de português. Só por errado patriotismo ou falta de conhecimentos filológicos
se poderia afirmar o contrário. Ou seja, que aqui ele está reconhecendo, de alguma maneira, está os pondo em pé de igualdade, quer dizer, em pé de igualdade teórica, abstracta, digamos. Toquelo do codialeto, tudo, tudo aquí, nem o galego, nem o português, nem o português, nem o galego, os dois. Sim, desaparece e é aqui interna, mas continua a ideia da pertença a uma mesma entidade, não é? Sim, mas isso para o galego foi liberador, visto foi. Para lá, sim, porque explico porquê. Então, como, vá. Porquê? No pensamento español do século XVIII, XIX e xa de antes, antes de que se impuxera o paradigma da filología histórica comparada con esa visión do latín, de latín vulgar, tal, estas linguas que nacen así, tal e cual, pensábase que tiña habido unha unidade peninsular primitiva, despois da conquista romana, despois da difusión do latín, e que o galego representaba o estadio estancado históricamente non evoluído desa lingua común da península, da que o español representaba o estadio avanzado, e na que o portugués pues, non sabía moi ben onde por, que se estaba misturado en francés, non sabía. Entón, cando a filoloxía portuguesa, apoiándose na filoloxía románica, pero como digo, xe antes, e volvo a decir agora, adiantándose en décadas a filoloxía española, cando a filoloxía portuguesa esclarece, e tamén apoiado no descubrimento dos cancioneiros galego-portugueses, que non é así, que non é verdade que houbera tal, senón que galego e portugués pertencen a unha rama, logo discutirán se o portugués é isto, pero é a mesma rama, que é independente do castellano e que o galego non é a versión anticuada do castellano e tal e cual, sino que forma parte dunha rama do romance hispánico distinta, eso para o galego é liberador. Sí. É liberador. Porque aí, por eso aí é onde se comeza a ver o que dixen antes, o portugués e Portugal como un espello e como unha guía. Mesmo admitindo que iso, por parte portuguesa, por razóns históricamente fáciles de entender e culturais, por parte portuguesa, pois, claro, considerase que, en todo caso, o galego pois, é un ben a reboque. Claro, o portugués ten unha historia continuada, que ten unha lingua de Estado, ten unha tradición literaria potente, e o galego pois, está nun estado dialectal. Entón, bueno, lóxicamente, pensase, bueno. Pero, mesmo así, para os galegos é liberador. Porque se libera do xugo do castellano, que é o que realmente pesa ali. É o que pesa na Galicia. É moi interesante. E é moi significativo, nesta correspondencia sae, como justamente Leite, o que lle leva a contraria a Menéndez Pidal, sobre a crónica de 1404. Porque Menéndez, claro. Cando se descubre a crónica de 1404, a crónica de 1404 é unha destas versións da crónica xeral de España, afonsina e toda esa tradición. E é un texto galego, que é un texto que comeza en castellano, pero logo pasa ao galego, pensei que é un copista galego que quería comezar en castellano, pero non lle saía, acaba sendo todo o texto galego. Cando Pidal, que estaba estudando toda a tradición das crónicas, descubre esta crónica, fala da crónica portuguesa, de 1404. Publica un artigo, fala da crónica portuguesa, ou galego portuguesa, claro, ele chama portuguesa hispánica occidental. E publica un facsímile cunha folla da crónica. Entón, Leite ve o facsímile e dille a Salazar, somente lendo o facsímile aquela, xa se ve que ese texto non é portugués. Xa se ve que ese texto é galego. Que ele xa nese momento ten un coñecemento pues, suficiente da lingua medieval, grazas aos estudos cancioneiros, para saber que di fecho non é portugués, fecho é galego, por exemplo, un diso. E entón, Salazar e Leite contradín a Pidal.
Ese é unha anécdota que vai un pouco na liña do que eu digo, como isto, como enganchar o galego portugués, acaba sendo unha liberación para o galego. Cando Pidal, evidentemente, que era un filólogo competente, que sabía todo isto, pero políticamente, Pidal, está claro que Pidal defendía que o español era a lingua nacional de España e que non España non había ninguna outra lingua nacional e que as outras linguas, caso de coñecelas, eran secundarias, dialectais e o seu espírito patriótico español non admitía, por eso prefería que este texto fose portugués incluso antes de que fose galego. Aliás, acontece também com o Tristan. O fragmento do livro de Tristan também começa a ser classificado como sendo português e é galego. O que ficamos? Então, se quiseres comentar ou perguntar. Que nem sequer. Diálogo, de momento são dois monólogos. Bueno, algo de diálogo. Mas vamos lá, assim, tentar fazer uma coisa. A questão. O facto de dizeres, voltando ao mesmo, que é libertador e saudável e agradável para um galego que. Haja, do ponto de vista científico, seja declarada uma aproximação com o português, isso é uma aliança política. É uma aliança o centro de Espanha. Político-linguística. Político-linguística, claro, está bem. Porque aqui há que sempre saber o papel que joga a filologia em tudo isto, na identidade. Falava antes do diretor, da identidade. Hai un feito moi curioso. Se te comparas, en Asturias houve un movimento similar ao galego. Nos chamamos o rexurdimento. Que no século XIX, un movimento da reivindicación da lingua, da cultura, das tradicións populares, da identidade galega. En Asturias houve un movimento anterior e máis forte que en Galicia. E a finais de século, mentre o galego vai para arriba, o asturiano vai para baixo. Que pasou aí? Un dos elementos chave foi o redescubrimento dos cancioneiros. O redescubrimento dos cancioneiros, que, a pesar de que Teófilo Braga titulou cancioneiro portugués da Vaticana, porque era o título que tiña na propia Biblioteca Vaticana, pero que suposto Braga, todo mundo reconhecía que era o cancioneiro galego português, de repente dalle unha profundidade á lingua, dalle unha historicidade ao galego que o asturiano non chegou a ter. Entón, te ves aquí, como aparecen estes intelectuais, como este home, interesadísimos na cuestión medieval. De repente o galego, cando Rosalía de Castro escribe Cantares Galegos, Cantares Galegos é unha glosa de cancións populares, é un libro folclórico. Ela recolle, de feito, temos os cadernos, recolle cantigas populares e sobre esas cantigas populares ela construe un poemario que tivo un éxito extraordinario, porque é moi gracioso, moi bonito, moi inspirado. Pero ela está cultivando un idioma popular, falado, sin tradición literaria. Ela non ten consciencia de que existe unha tradición histórica que o galego por detrás. E a xeración seguinte a ela xa están pensando que están reivindicando un idioma que ten historia detrás. Que teña escrito, que teña unha tradición literaria brillante, das máis antigas da península. É que, e agora volvo ao meu argumento, precisamente por ter a mesma orixe do portugués, que ensina o portugués? Ensina que a decadencia do galego non é provocada por ninguna deficiencia do idioma. É provocada por as condicións políticas. Porque en ese momento
eles están pensando que os idiomas son organismos vivos e que o galego foi para baixo porque é un organismo débil. E o castellano, pero es que a Menéndez Pidal escribe isto, e o castellano foi para arriba porque é un organismo forte. Entón, claro, os galeguistas din, non, non foi a debilidade do galego, porque o galego do Miño para baixo foi portugués, foi unha lingua de Estado, foi unha lingua que se expande por o mundo, foi unha lingua que ten unha literatura. Entón, ao norte do Miño non é que esa lingua estivese, esa lingua simplemente foi políticamente subordinada, deprimida e tal e cual. Entón, os problemas da lingua non están na lingua, están na sociedade. Claro, isto era unha conclusión tremendamente incómoda para Pidal, para a ideoloxía organicista deste momento, que, no, que Pidal escribe cousas tan fantásticas como el castellano adivinou cuáles iban a ser las formas innovadoras e se adelantou a adoptarlas. Como? O sea, no que las innovaciones del castellano fueron impuestas por el poder del castellano. No. El castellano adivinó las formas que iban a triunfar y se adelantó a adoptarlas. Este é o tipo de razonamento. Entón, o galego é unha lingua arcaica. É unha lingua arcaica. Porque non dito o breve, o é breve. Sí, pero o galego perdeu L en intervocálicos que o castellano conservou. E o galego ten infinitivo conxugado, o castellano non ten. Por que é unha lingua arcaica? Porque Pidal decidiu que o arcaico era non dito galego. Como si no digo castellano arcaico, porque conservó o L en intervocálico. Por eso que está a filoloxía aí entra entra nun cóctel máis complicado, un cóctel. Con esta conversa nós conseguimos arranjar máis adeptos para a linguística. Não sei. Aí entra a identidade, complexos. Agradecemos, aplaudimos. E esperamos por outras vidas paralelas que serán o día 10 de maio. Sí. 10 de maio. 2 de maio? 10 de maio. 10 de maio. Quem é? Quem é? Rebeca Blanco Rotea e André Teixeira. São dois arqueólogos. Rebeca está, que é membro do Consello e membro da Executiva, incluso. Ela é, neste momento, profesora na Universidade do Miño. É arqueóloga na Universidade do Miño e ela, moitas excavacións está facendo, está excavando fortalezas fronteiristas a Liceo Cabo Leboreiro. Do lado galego. Do lado português. Ele escavou xa do lado galego tamén. Ten algúns proxectos que están do lado galego, pero ele está no proxecto do que participa a Universidade de Domiño e tamén algúns dos concellos limítrofes ali da Gaia, sobre todo a Universidade. Mandar antes para non atrapallar. Ele está traballando no extremo. Cando hai tres fortificacións ali do extremo. André é da Universidade Nova, non? Que tamén ten traballado sobre fortalezas, que é o que máis entre Marrocos. Que máis de Marrocos? Marrocos e fortalezas portuguesas. É que son dúas visións de dous extremos de fortalezas portuguesas. Unha relación con Galicia e outra xa máis en relación con Marrocos. Vamos, con esa África. Fronteiras. Fronteiras, sí.
Porque non van ser todas necesariamente na facultade, vai xa depende do que Ana María vaya tamén planificando, pero serán espazos de cultura portuguesa, digamos, non? Nos podíamos aí tamén, non sair necesariamente do espazo académico, porque o espazo académico é mellor para ese tipo de cousas, pero si non transitar por os espazos que aquí poida haber ou de cultura española, porque podíamos ter o caso a poida de Cervantes ou das comunidades galegas que podíamos ter pois, o centro de Sanreira do centro galego de Lisboa ou outras polos tipos onde nos queríamos estar pois, onde este a cultura portuguesa e tal. O señor director levanta a sesión. Muito bem, então está encerrada a sessão.